Algúns pensan que o século de oro español foi máis breve do que debería ter sido, non? Un dos argumentos que se utilizan é que os tesouros que chegaban polo Guadalquivir, que chegaban a Sevilla, non paraban en España, non? E estamos orgullosos de que a formación que acadades nas nosas escolas sexa dabondo como para competir cos mellores do mundo. Pero queremos máis, queremos territorio, queremos que ese talento que nos axudamos a formar nas nosas aulas tamén deixe cousas aquí. En ese senso creo que o foro é moi importante porque está facendo que as empresas saiban que un lugar bo para implantarse é en Galicia, é en Vigo, porque aquí teñen a fonte do talento e ese talento é o ouro.